David Ferrer, ¿qué tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes. Que tal? Bueno, imagino que este ano, lóxicamente, o conxunto cullerdense se marca como obxectivo no de retornar, si é posible, na categoría superior. Sí, a verdade é que sí. Ademais, na posición na que estamos, pois é a que nos incita a loitar por intentar de novo subir de categoría. Bueno, este fin de semana o rival era o Atlético Arteixo, equipo que tamén está aí arriba con vos, e de feito agora mesmo o novo líder da categoría. Sí, xa no partido de ir alá nos ganaron 2-1. A verdade que é un bo equipo e vai de primeiro por algo. O sea que foi un partido bastante competido, e ao final gañaron eles. E nada, hai que seguir loitando. Bueno, aínda estamos aí a piques de comenzar, de feito, levamos únicamente 2 xornadas da segunda volta, polo tanto, quedan moitos partidos por diante, pero quizáis se van perfilando os equipos que se presentan este ano como favoritos a conseguir o ascenso, e un deles ten que ser, lóxicamente, polo que estamos a ver o Atlético Arteixo. Sí, está claro que o Arteixo é o principal favorito. Logo hai un grupo tamén de 4 equipos que estamos a par deles. Evidentemente agora o Arteixo levanos unha distancia de 5 puntos, pero bueno, é o que distí, ainda que toda a segunda volta prácticamente pode pasar moitas cousas, porque ao final al haber tamén 5 equipos aí que estamos loitando, pois hai moitos enfrentamentos directos que son os que van a decidir ao final a clasificación final. Está claro que aínda pode pasar calquera cousa. Por certo, comentábamos antes a micrófono pechado que, claro, o ascenso tamén vai a estar caro, non? Porque o ascenso directo únicamente o conseguirá o equipo que remate primeiro. Logo, si non pode ser, non se pode acceder a esa posición, haberá que conformarse coa promoción. Sí, eso está claro. O ascende o primeiro e logo parece vamos dous equipos a promoción con os outros dous equipos do grupo 1 e logo xa se vería o que pasa, pero bueno, está claro que o primeiro é polo menos estar aí, clasificar nos 3 primeiros, intentar o que se poida e logo despois xa se verá se quedas primeiro, intentas por ascender na promoción e se non clasificamos nos 3 primeiros, pois nada, intentalo para o ano que ven. Bueno, polo menos o Olímpico sí que pudo xogar o seu partido correspondente a esta xornada 14 porque estaba calendado para o domingo, pero prácticamente a totalidade dos partidos que se xogaban o sábado foron aplazados. Sí, a ver, isto é unha situación que dase todos os anos, a verdade, que, bueno, eu creo que a Federación aquí, neste caso, o que tiña que haber feito era suspender todas as xornadas e retrasalas unha semana. Así poderíamos xogar todos ao mesmo tempo, no mesmo fin de semana, porque agora os clubes pois están con que teñen que poñerse de acordo para xogar os partidos, tens que buscar fechas, fechas non hai moitas, entón tens que xogar pola semana, o mellor, é un caos. Entón era mellor que hubieran suspendido toda a xornada e se retrasa e punto, se xoga na seguinte e xa estaba todo. Pero bueno, agora os demais son os que teñen o problema de que teñen que buscar unha fecha. Supoño que moitos van a ser no martes de carnaval, nalgún festivo que haxa por aí, porque por semana vai ser moi complicado, porque os equipos teñen adestramentos, e na categoría de veteranos ainda é peor, porque ao final nos veteranos depende dos equipos pequenos para poder ter campo. Bueno, polo menos agora o Olímpico B xa ten gañado eso, non? É que o partido sí que se disputaba o domingo pola mañá e agora mesmo pois sí que pode aproveitar esa futura xornada de descanso no que os rivais terán que xogar. Sí, agora o que nos toca é esperar. Evidentemente, hai 2 semanas no mes de marzo, unha coincide coa Semana Santa, ou cerca de Semana Santa, non sei moi ben como é a fecha, e nos descansar e esperar que xoguen para ver como queda a clasificación. Pois estaremos moi atentos. Por certo, na seguinte xornada o rival o Pastoriza. Sí, agora mesmo é un rival que vai de último, pero claro, non sabes, tamén fai pouco fomos a Valdoviño, o Valdoviño vai abaixo,
nós tiñamos falta de xente e, mira, perdemos. O sea que, ao final, calquera equipo te pode dar un susto e o caso é intentar ir todos os que podamos e xogalo e a ver que pasa. Pero a priori deberíamos de sumar os 3 puntos. Polo menos en teoría un rival asequible, aínda que o que decimos sempre, non hai que confiarse. Pois esperemos que todo vaya ben, que se sumen os 3 puntos en xogo, sería importante para consolidarse aí arriba e sobre todo loitar con estes equipos que tamén teñen como a vos o mesmo obxectivo, o do ascenso. David, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Un placer, moitas gracias a vos. Igualmente, un saúdo. Claro.